Os cambios bruscos de tempo típicos do outono poden afectar negativamente o sistema inmunitario e abrir a porta aos primeiros a resfriados e gripes. Estamos nunha boa época para mellorar a alimentación e os hábitos de vida e darlles así un pulo ás nosas defensas. Sí, en España rexístranse cada ano máis de 20 casos de gripe por cada 1000 habitantes e máis de 3 de neumonía por cada 1000, con especial incidencia en nenos e persoas maiores. A vacina está pautada en Galicia para a poboación vulnerable porque protexe da evolución máis grave da doenza, pero tamén podemos poñer da nosa parte. Unha boa alimentación, facer exercicio con regularidade ou evitar o estrés son ferramentas para reforzar o sistema inmunitario e que poida facer fronte así aos patóxenos que causan as infeccións. O outono é un bo momento para reflexionar sobre os cuidados que poden contribuir a mellorar o sistema inmunitario, comezando pola alimentación. Kéfir, fago sopas quentes, tomo máis fruta, vitamina C, sempre reforzo, sempre. Xa vamos a comprar naranxas, que esta hora estábamos con outra fruta, tomamos algunha vitamina desas da farmacia, facemos outro tipo de comida que non comíamos con verduras. En suplementación natural tenemos desde la vitamina C, que es muy importante para esta época del año, donde estamos más propensos a resfriarnos y a tener gripes. Luego la vitamina D, porque nos hace falta un poquito de sol, ya que no tenemos en esta época del año. Y luego también nos podemos ayudar con algunas plantas naturales, como la equinácea, la artemisa nua. Unha boa hixiene do sono, facer deporte con regularidade ou evitar o estrés na medida do posible son hábitos que benefician o sistema inmunitario. Con el cambio de estación es importante preparar el cuerpo, tanto en alimentación como en actividades al aire libre. No dejar que porque esté lloviendo entonces me quedo en casa, no, hay que movernos. Sí, fago deporte, yoga, e camiño moito e despois a vida máis saudable que podemos. Gripe e resfriados comezan a aparecer estes días, de aí que se iniciará a campaña da vacinación en Galicia, pero tamén é importante cuidarnos para que o organismo faga fronte ás infeccións.